edificacións. Estas edificacións singulares ao longo da nosa costa é sensibilizar a poboación en xeral e as administracións para que teñan un mantemento constante e non se deixen en deterioro. E por último, o gran noso obxectivo, por suposto, era potenciar o sector do mar, para que dé o salto definitivo hacia o turismo mariñeiro. O sector do mar necesita de masa crítica, tanto de oferta como de demanda, para poder estar posicionado no mercado. Bueno, e como é esta ruta dos faros de Galicia? Bueno, como xa comentamos antes, esta ruta dos faros é un itinerario, é un percorrido ao longo de toda a costa galega. Podemos ir dende Ribadeo ata Guarda ou da Guarda ata Ribadeo. Temos 1075 km de costa para percorrer, para mergullarse na Galicia mariñeira e coñecer de cerca. Os faros serán ao longo deste itinerario as nosas guías, salonando o noso percorrido. De faro en faro iremos comencendo o territorio e desenvolvendo e descubrindo toda a riqueza da nosa costa. Sabemos que son moitos quilómetros de costa, sobre todo porque atopamos lugares nos que merece a pena pararse e contemplar. E, ademais, temos un montón de actividades para realizar. Por isto, ese itinerario é unha proposta, pero nós ofrecemos distintas formas para aproveitala. É unha proposta flexible. Pode ser unha tarde, pode ser unha escapada de fin de semana ou poden ser as 4 semanas que nos levaría íntegramente facer esta ruta con todas as paradas. O mercado turístico sabemos que necesita de guías. Nosas guías quixémolas poñer no proxecto. Dende a ruta dos faros propoñemos 50 paseos onde podemos parar, donde coñeceremos, por suposto, sitios singulares como a Praia das Catedrais ou o Barranco de Loira, donde podemos ver miradores donde se divisa o mar infinito ou se divisan ao mesmo tempo 2 ou 3 rías, e podemos contemplar praias, vilas mariñeiras, sempre ofrecendo unha experiencia distinta. Pero queremos tamén que a xente se integre na nosa ruta dos faros. E para integrala, lle queremos enseñar os lugares máis recónditos da nosa costa. Por eso ofrecemos o top dos 100 selfies da costa de Galicia. 100 lugares donde podemos quitarnos unha fotografía. No top destos 100 selfies, desde logo, aparecen lugares famosos, por suposto faros, como pode ser o de Santa Tecla ou o faro de Fisterra, pero tamén aparecen os lugares recónditos que algún visitante non coñece, como pode ser a desembocadura do río Anllóns ou como poden ser as lagúas de Muros e Suño na praia de Porto do Son. Pero seguramente, cando fixemos a selección destos 100 selfies, se nos quedaron moitas cousas no tinteiro. Na costa galega hai moitos lugares que descubrir. Por iso, lle damos a oportunidade aos usuarios da Ruta dos Faros para que a través das redes sociales suban as súas fotografías e entre todos podamos descubrir os lugares máis oscuros e recónditos da nosa costa. Outro elemento importante da nosa Ruta dos Faros, ademais dos paseos e os selfies, son os nosos socios, os socios de Mar Galaica, aquela xente que creeu en nós desde o principio, que apostou por nós, que confiou con nós e que asinou un compromiso de colaboración con nós. Esa xente que ofrecen distintas alternativas, como turismo mariñeiro, por suposto, o máis genuíno, protagonizado por mariscadoras, carpinterías de ribeira, redeiras, etc., todo tipo de experiencias turísticas como museos de temática mariñeira, deportes do mar, surf, actividades náuticas, aloxamentos con encanto, nos que quero decir que na Ruta dos Faros se atopan todos os paradores da costa de Galicia. E ademais todos os establecementos financiados polos grupos de acción local do sector pesqueiro. Todas estas empresas suman un total de 120 ofertando servicios en esta ruta e ao longo de toda a costa galega. Pero ademais, temos os 120 mellores restaurantes para saborear os produtos do noso mar. Pero na Ruta dos Faros non se forma parte así porque sí. Para formar parte da Ruta dos Faros, lóxicamente hai que ter en conta o estándar de calidade do Club de Turismo Mariñeiro Mar Galaica, que é adecuado a cada actividade, donde non o vamos aquí explicar agora, pero sí
hai un compromiso de un servizo esmerado e un compromiso de colaboración coa ruta en sí. E por parte dos restaurantes exigimos un requisito específico. Os restaurantes ou a identidade dos restaurantes Kilómetro Cero Margalaica é o selo Kilómetro Cero. Os restaurantes que forman parte da ruta dos faros teñen identificado na súa carta aqueles produtos que proceden do marisqueo ou da pesca costeira artesanal. Teñen ademais o compromiso de non ofertar produto que teña máis de 100 km de recorrido dende o lugar de orixe. Os nosos restaurantes son un compromiso co noso sector, coas nosas lonxas, coa poboación local e ademais ca sostenibilidade ambiental, disminuindo desta forma a pegada de carbono. Como podemos facer a ruta dos faros? A ruta dos faros, como comentei antes, é totalmente flexible. Podémola facer en coche, en autocaravana, podémola facer en moto, pero ademais, como non, témola que facer por mar. E por mar, facémola a través da travesía náutica xacobea. A travesía náutica xacobea reúne os dous grandes activos turísticos de Galicia, que son a costa e o Camiño de Santiago. Se seleccionan os club náuticos de calidade ao longo de toda a costa e o navegante recala no porto máis próximo a Compostela, como pode ser Portosín ou Cabo de Cruz, para acercarse a Santiago. Esta travesía está recoñecida como ruta de peregrinación e permite o ter a Compostela. Como fixemos a ruta dos faros, que foi o máis complicado? A creación da ruta dos faros foi todo un reto para os GAL. Queríamos crear un produto basado no sector do mar, para o sector de mar, e que ademais fose competitivo no mercado turístico. E para eso, en primeiro lugar, tiñamos que poñernos de acordo. As claves que fixeron posible este proxecto foron unha intensa búsqueda de socios ao longo de toda a costa de Galicia e ademais unha revisión dos socios anteriores que tiñamos para que asumisen os compromisos de calidade que nós buscábamos ofertar con esta ruta, a creación do produto que alén dun mero itinerario tiña que ser unha proposta turística para mergullarse na Galicia mariñeira e que creemos que conseguimos crear un produto interesante para o mercado turístico e para Galicia. De feito, coincidimos con varias liñas da Axencia de Turismo de Galicia, co turismo mariñeiro e co produto de faros e praias salvaxes. Pero tamén tiñamos que capacitar a xente do mar que ofertaba estas actividades de turismo mariñeiro. E para isto se fixo un plan de capacitación. En este plan de capacitación fixemos unha actividade de mentoring directo con aquelas xentes do mar que estaban dispostos a ofertar actividade, como foron mariscadoras, redeiras ou algún carpinteiro de ribeira. Ademais, tiñamos que sensibilizar a poboación, tiñamos que facela consciente do que estábamos facendo e tiñamos que facela consciente, ademais, de que o mar e o seu entorno ten potencialidade turística. E para eso, fixéramos seminarios temáticos ao longo de toda a costa de Galicia. Se fixeron seminarios, por exemplo, no Concello de Fisterra, onde se falou da accesibilidade turística dos faros, no Concello de Burela, onde se falou da accesibilidade turística das lonxas, no Concello de Mugardos, onde se falaron de xacementos arqueolóxicos, e mesmo no Concello de Callón, onde se falaron na localidade de Callón, onde se falaron de museos do mar. Todo este proxecto, lóxicamente, ven acompañado dun plan de comunicación e promoción. E aproveito para presentarvos o noso sitio web, arutadosfaros.gal. Ben, na Ruta dos Faros temos un menú moi sinxelo. Temos un acceso ao plano da ruta e se vamos recorrendo hacia baixo, temos todo o catálogo de actividades que se ofrecen na Ruta dos Faros. Actividades mariñeiras, o que é en sí a propia ruta, o
top dos 100 selfies que se pinchamos, por favor. Onte se pinchábamos salían as fotos dos selfies, hoxe non salen. Polo tanto, máis dun itinerario, a ruta dos faros de Galicia é toda unha experiencia para mergullarse e coñecer a Galicia mariñeira real. Unha proposta de lugares, xentes e actividades para aproveitar todo o que ofrece a costa ao mundo actual. Con espazos e momentos para o pasado, para recordar tradicións, para trasladarlos a San Andrés de Teixido de vivo, pero non de morto. Pero, sobre todo, hai un achegamento á cultura da nosa costa, pero ao sector pesqueiro do século XXI, a oferta máis actual de lecer. Hai unha aposta por un turismo sostible e comprometido co territorio. Chegados a este punto, donde corrín un pouco demasiado, efectivamente, no nome de todos os GAL de Galicia, non me queda máis que agradecer á directora, subdirectora, equipo da Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, gracias pola vosa implicación no proxecto, gracias polo apoio cos proxectos de cooperación. Señora Conselleira do Mar, moitas gracias polo seu apoio dende que iniciamos o tema con Margalaica. Señora Directora da Axencia Galega de Turismo, gracias por todo o respaldo prestado en las ocasións que se solicitou. E, señor Presidente, moitísimas gracias por acercarse a coñecer de cerca o traballo dos GAL.